Dende o ano 2016, o Concello da Pobra viña asumindo a xestión directa do Servizo de Conciliación a través dunha bolsa de emprego para a contratación de monitorado. Na actualidade son 6 as traballadoras en activo, que durante o período estival adoitan incrementarse ata 15. Sen embargo, os contratos vencen o 20 de xuño sen posibilidade de renovación, posto que o Concello xa sacou a licitación ao servizo. A situación xerou un gran malestar entre as traballadoras que coñeceron o cambio de modelo de xestión pola prensa. Estamos super disgustadas por esta situación, vale, porque creo que como traballadoras deberíamos de ter unha explicación antes de que isto saíra por redes sociais. Bueno, creo que o traballo que tuvemos durante moitos anos, vale, que todos sabemos, as traballadoras que estábamos ali, que se nos cancelaron días de asuntos propios e de vacacións no verán, sobre todo, se nos cancelaban por necesidades do servicio, cando isto é totalmente ilegal. O que pasa que nós nunca fixemos público isto por medo a represalias, vale? Ao final é o pan de cada unha de nós, das nosas familias, e non queríamos xogar con o noso pan. Pero a día de hoxe é que vamos a sacar todo, vale, como estar disponibles 24/7, vale, e se estábamos enfermas, como tiñamos que entrar ás 6 da mañán e nadie nos atendía, tiñamos que ir enfermas a traballar, vale, que eu teño ido vomitando a traballar ao servicio porque nadie me colleu o teléfono, pero nós para eles sempre estábamos disponibles. As traballadoras afectadas manterán o próximo xoves unha xuntanza con responsables do Concello para exixir as explicacións que ata agora non lle foron dadas. Lonxe disto denuncian a opacidade e o oscurantismo por parte da Administración municipal. A ocultación da privatización do servicio. A día de hoxe somos traballadoras do servicio, estamos en activo, temos un contrato en activo e nadie nos informou desta situación, vale. Onte se puxeron en contacto con nós para ter unha reunión para a próxima semana, que eles sacaron un comunicado de prensa que o venres se reunirían con nós, cando é totalmente falso, vale? Non se van a reunir o viernes con nós, vanse a reunir o xoves da próxima semana para darnos explicacións ás traballadoras que estamos traballando a día de hoxe. Tamén din que nós non nos puxamos en contacto con eles ata o venres, e iso é totalmente falso. Temos os mensaxes ca concelleira Fani pedíndolle unha reunión. O día mércores, compañeiras chamaron o mércores e outras o xoves e dicía que non tiña tempo, que xa nos contactaría. Denuncian ademais que a privatización suporá unha perda da calidade do servizo que afectará directamente ás familias usuarias. Pola súa banda, dende o Concello indicaron que a licitación do servizo é a única vía que lles permite manter os programas de conciliación tras a última reforma laboral, que impide encadear contratos temporais para cubrir servizos de carácter estrutural e continuado. Alegan ademais que na actual relación de postos de traballo non están incluídas as prazas das monitoras, polo que se viron obrigados a externalizar o servizo mediante o procedemento de licitación pública. Dende o goberno local entenden o malestar das traballadoras que están na bolsa de emprego, pero a normativa obrigoulles a mudar o modelo de xestión para garantir os mesmos estándares de calidade e atención que se viñan prestando ata o de agora. O alcalde e edil de Igualdade sosteñen que o principal compromiso do seu goberno é manter os servizos cumprindo coa legalidade vixente.